Nova pílula para o teletraballo, Etherpad, caderno de notas digital e colaborativo. Etherpad é un editor de código aberto que se executa no teu navegador, polo que non necesitas instalar ningún outro aplicativo para usalo, e proporciona edición colaborativa en tempo real para varios usuarios. É tan sinxelo como crear un caderno de notas, compartir a ligazón cos nosos colaboradores e empezar a traballar todos no mesmo documento ao mesmo tempo. Neste documento veremos o texto de cada autor nunha cor diferente, así podemos identificar as aportacións de cada un. Etherpad podes instalar libremente, de forma sinxela no servidor da nosa empresa. Poderemos así personalizalo con a chea de plugins para que se adapte ás nosas necesidades. Desta forma, os datos non sairán da empresa. Podemos atopar moita información no manual e wiki de Etherpad, pero non é necesario instalar Etherpad para poder usalo. Só tes que elixir unha das instancias disponibles públicamente, que podes atopar nesta web. Nota importante, temos que ter en conta que nas instancias públicas os cadernos soen destruirse por seguridade despois de 30 días da súa creación. Para este exemplo, vamos a crear un Etherpad en framapath.org. Podemos configurar o idioma neste botón da parte superior dereita. Meteremos un nome neste recadro e pulsamos no botón de crear un path. Borramos os contidos que aparecen por defecto para empezar cun caderno en branco. O primeiro que debemos facer é meter o nome do noso usuario neste botón da esquina superior dereita para que o resto de usuarios poidan identificarnos. O seguinte paso sería compartir o caderno co resto da xente que vai colaborar nel. A través deste botón poderemos crear unha ligazón de compartición e mandarlo aos colaboradores. Vamos a escribir algunhas liñas no caderno para probar as edicións básicas de texto. Temos opcións de grosa, cursiva, listas numeradas e moitas outras. Con estas frechas poderemos retroceder e avanzar nos últimos cambios que fixemos. O botón do ollo elimina as cores identificativas dos diferentes autores. No botón do reloxo, accedemos á liña de tempo do documento, un historial de todos os cambios que sufriu o documento, co cal poderemos ir ao punto exacto que nos interese. No botón da roda dentada, configuramos moitas características do caderno, tipo de letra, idioma, mostrar o chat… Desde Etherpad, poderemos importar e exportar a moitos dos principais formatos de intercambio de datos, HTML, texto simple, Word, PDF e ODF. De xeito similar como fixemos con Etherpad, tamén poderemos ter unha folla de datos a través de ethercalc.org, onde poderemos crear unha folla de datos colaborativa semellante a este caderno digital do que estamos falando. Esperamos que esta e outras pílulas vos axuden no vosso teletraballo.